Teño que volver a dicir, mira, Octavio. Dame, aquí, aquí veciños a min. Veciños a min. Bicos, Fusco. Bicos, para. Muy así, obediente, muy sí, señor. Fala, sí, señor. Este sube, Fusco, muy famoso bien, Fusco. Fala máis. Que non fale máis. Custa xa máis, vale. Xa falou suficiente. Xa falou abondo. Xa falou abondo. Séntate aí, anda, aquí, tío. Séntate aí. Vale, pues mira, vai estar aquí, Fusco, sentadiño todo o tempo. Séntate, séntate. Senta, Fusco, senta. Ti sabes unha cousa, Cris. Non lle des a miña auga. No, todo o contrario. Vou unha quitar aí para que se vexa, ah, para que se vexa que ti grabas aí. Muller. Non, hoxe non pasou nada. Bueno. Que... Novo colaborador da tarde. Sí, eu bueno, discrepo diso de que lle gusta estar contigo porque mira onde sentou. No, aquí o meu carón. Bueno, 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 porque ele é moito tamén de facer as beiras, pero sí, sí, pois está aquí. Vai, con... Quedou aquí comigo. Xa, xa. Pero se me marcho de aquí. É certo ou non é certo? Sí, sí. Non sei se marchas irá contigo, non che digo. Non o chames, non sei se es trampón, mira. Oh. Onde queres ir? Con papá ou vas con él, a ver? Ven aquí, conmigo, vale. Fusco, ven. Vai, vai, vai. Ah, claro, porque yo mando él. Sí, sí, no, pero non pasa nada. A Cintia non vayas. Non por nada, que Cintia agora non lle apetece, ¿verdad? No. Bueno. É que a Cintia non lle gusta, bueno, non é que non lle guste, no. Teño un pouco de medo aos cans. Sí, medo. Pero con este, pero con Fusco non estás disgustado, non? Eu bueno, eu no, tamén é un can, pero é boiño, pero non, eh? Sí, non des, é un bo can para que se che saque a fobia aos cans. Claro, sí, e ademais é un can. É así grande fiño, tal. Sí, sí. Eso é que tiveches ou tiveches algo mala experiencia sí, ou tiveches pouco contacto ou non che cando era pequeno tive vale, unha mala experiencia. Bueno, mira, Cris. Dime, acabamos de ver a ¡oh, mira que chulada! Hola, Fusco. Fala. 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 Carlos, moscoitas. Fala. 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 Acaba de despertar porque estivo todo o tempo. Súbete aquí. Verdade, Cintia. Súbete aquí. Súbete aquí. A ver, fala. Fala ya algo. Fala ya. Fala un pouco. Fala. No, que sube. Que... Fala. Fala. Ahí, ahí, ahí. Ay, qué cariñoso, qué cariñoso. Ay, mucho gusta, sí, Pepe. Me encanta. Sí. Me encanta, Dios. Este es un auténtico can de palleiro. Un auténtico can de palleiro. Solles falta falar. A ver, Fusco, ven, fala cos youtubers. Cos youtubeiros, cos que non seguen na cal. Pero mira para aquí, Fusco, mira. Ai, ah, non... Espera, youtuber. A ver. Ponte, espera. Quieto aí, quieto. Nécora, quieto aí. Ahí. Senta. Mira, mira para aquí. Senta. Ves, mira, mira, mira como vos mira. Pois pues este Fusco... É que acaba de dormir la sexta agora. Fala. Foi como berra. Sí, home non. Bueno, Octavio, moitísimas grazas hoxe por traernos gracias a Fusco. Un placer, Fusco. Un placer conocerte personalmente, meu. Estou emocionado, fai un rato estaba emocionado. Sí, hoxe foi o día. Hoxe foi o día. É que Cristina nos trata mal. Nos dá berjallazos. Sí, é iso. Bueno, hoxe tivestes un vídeo así un pouco caótico, pero que tivemos convidado especial. Caótico tamén. Tamén caótico. Así que xa vedes que aquí tamén recibimos sorpresas, porque isto non estaba previsto. Esta semana este é o primeiro vídeo, non sabemos se será o último, estamos así un pouco que xurda. A ver. Así que, nada, despedide. Chao.